Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 133. Como? Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis, o 11 galego da xornada. Que tal, como estades? 133, aí andamos. Grazas por estar aí un luns máis connosco. Grazas por estar aí cada fin de semana, cada luns, en directo ou en diferido, se xa des do Team YouTube ou do Team en directo. Moitas grazas por apoiar, como sempre, Fica coa bola. Están por aí xa Jatalí, Madia Levo, está tamén Antón Vieites, que hoxe deixoume só ante o perigo, tamén o merece, marchar un pouco de ponte, que eu aí non tanto. Fumei un par de onces, así que xa lle tocaba tamén disfrutar un pouco das vacacións. Bueno, vaya fin de semana, non? A verdade é que pros amantes do chisme, de chismear, o certo é que vaya fin de semana no fútbol galego, co que pasou no Bao, co que pasou agora tamén con ese comunicado oficial da Unión Deportiva Ourense, coa prensa nacional dicindo toda que o Real Madrid foi asaltado e roubado polo Celta de Vigo. Bueno, foi unha fin de semana tremenda, con moito que repasar, e para iso estamos. Hoxe un 11 ben cargadiño, un 11 con 4 hat-tricks, temos 3x2, un 11 inxusto, porque, por exemplo, non vai haber ninguén do Compostela, por exemplo, non vai haber ninguén do Arenteiro, por exemplo, así que un 11 inxusto no que vai quedar fora moitas victorias que houve esta fin de semana moi importantes, e un 11 que, por moito que non este Antón, ten un esqueleto clásico. E o primeiro é falar da cea, da comida, dos ovos da boa, tamén para almorzar, porque sexan os mellores ovos do mundo. El huevo de la abuela, que ademais, sempre vos contamos no día no Carrefour, na hostelería galega, os mellores ovos do mundo, os camperos, os de Melide, os dos irmáns Casal, pero que ademais tedes que seguilos en Instagram, el huevo de la abuela /baixa en Instagram, porque van lanzar, ollo a isto, unha escola do ovo, para falar de tendencias e curiosidades do mundo do ovo, recetas e técnicas para elevar os teus platos, prácticas reais con alumnado de hostelería e profesionais do sector, e incluso tratamentos de beleza para ovo, para poñer guapos os ovos. Así que tedes que seguir aí al huevo de la abuela en Instagram. Nos imos, con el huevo de la abuela, a falar do ovazo da xornada. E o ovazo da xornada chegou en forma de testada, dunha testada espectacular, dun de Funes, de Santa Fe, un rosarino máis clásico que clasiquín aquí en Fica coa bola, aquí nos 11 galegos. O certo é que, xa yo dixen antes, tiñamos moitas ganas de falar con el esta tempada, con Maxi Lebrán, que abriu o marcador en Ganzábal para a vitoria da Sarriana, a primeira vitoria da era Dani Jiménez na Sarriana. Hola Maxi, que tal? Moi boas noites. Hola, buenas noches, Anxo. Todo bien, o que? Contento, sí. Imagino. Despois dese gole, desa vitoria xa con Dani, xa tocaba, xa chegaba, non? Uy, sí. Se hizo esperar, pero bueno, fue linda. La disfrutamos mucho. Bueno, primeiro quería darche as grazas porque coido que hoxe tiveche visita especial aquí en Galicia, coido que viñeron os teus pais dende Argentina, así que gracias aínda así por estar aquí connosco en Fica coa bola. Buah, no, están acá, están durmiendo porque tuvieron 2 días de viaje. Pero contentísimo, ellos llegaron a Galicia y dicen, yo me quiero quedar a vivir acá. Xa tiñas pinta, que xa botaches raíces por aquí. Non sei se andas namorado tamén, bueno, de todo xa, Ya me engancharon por aquí. Sí, señor, como debe ser. Os teus pais, que por certo son pila ficaboleiros, o sea, non hai 11 galego que non estea Caio, que non estea xente aí os Lebrán pedindo a Maxi sempre no 11 galego, uns cracks. Sí, mirá, si ahora te escucha Caio, se levanta y te viene a pedir los ovos estos de la abuela, te los pide, me dice, tráemelo. Ademais, co tema... Pedile a Ange unos huevos que ahora que ya que lo ganaste, que te tire un maple, por lo menos. Porque ademais co tema dos ovos, xa faláramos aquel día na Porta Santa, coido que ti eres dos que toman moito ovo, moito. Sí. Bajé la dosis porque ya con las comidas mucho mejor, pero sigo así, sigo a full con los huevos, proteína pura.
Sí, señor. Oye, gol, primeira vitoria aí na era Dani Jiménez, veñen os teus pais, home, unha fin de semana redonda, redonda. Sí, bien redonda porque primero en la semana el Dani, perdón las palabras, pero por la puta madre tenemos que hacer un gol de pelota parada. Nos agarró el sábado y claro, dice, en los entrenamientos nos tenemos que romper la cabeza con el compañero. Yo casi me la rompo con Ray el sábado y bueno, el domingo tocó hacerlo y estábamos re contentos porque es lo que venía pidiendo. Además que los lunes entrenamos y al ganar por lo menos no era el lunes libre y los pude ir a buscar a mi padre a Coruña, así que en todo redondo me salió. Como foi o do sábado, Antón? Que pasou con Rai aí? Nada, que estábamos haciendo pelota parada, algunas jugadas y eso. Y veníamos medio flojo, como medio boludeando. Y vino Dani y dice, a ver, dale, tírala. Y fuimos medio flojos a cabecear. Y dice, para. Y empieza a putear a todo y dice, no, acá hay que ir como hombre, hay que matar a uno. Si te tenés que abrir la cabeza, te la abrí. Acá hay que competir. Y bueno, salté a cabecear y el Ray me corrió la pelota y le di en la cabeza, casi nos rompemos la cabeza. Dani pedía intensidade, pero non sei se tanta, tío, non sei se tanta. Sí. No, es que si a mí me apretaba un poco, yo voy al frente. Y bueno, nada, salió el sábado, perdón, el domingo, el primer córner ya salió y ahí se me vino toda la cabeza de los entrenamientos más que nada. Y Ángel también, que nos mete la pelota parada, que es un fenómeno. Es una alegría eso, porque es trabajo. Agora imos ver o gol, tamén o gol de Millán, que foi un golazo, pero o de Dani Jiménez, home, a ver, el foi porteiro, quero dicir, el o de mandar na área, o de impoñerse na área, ten que sabelo e ten que saber transmitilo tamén aos seus xogadores. Sí, ahí cuidado, manda fuerte el Dani, tiene personalidad y claro, él estuvo ahí en primera, ya sabe cómo se manejan todos. O partido foi de 0-2, é certo que Fernando Envalle tivo que intervir algunha parada, vos tamén en defensa aí tivestes que sacar varias, pero creo que é unha vitoria merecida por parte da Sarriana. Sí, fuimos a ganar directamente, o sea, rival directo, dijimos ya no podemos empatar más ni perder ningún partido más y fuimos a jugárnosla. También al ser un campo grande nos benefició mucho. Y sí, como se sufre en todos los partidos, sufrimos, pero todas las cosas que nos pidió el míster supimos hacerla y la verdad que salió. El 2-0 al final erramos muchos goles, tuvimos muchas oportunidades, pero bueno, también trabajo en lo defensivo tuvimos porque ellos tienen un ataque bueno, yo tuve ahí algunos cruces con los delanteros que me putearon, me dijeron de todo, ¿qué querés que haga? Yo chocar te voy a chocar. Non me descartaba, iso vai na túa forma de xogar tamén. Forma de xogar. Me avisan que el delantero te cabecea todo, entonces yo por las dudas, viste, antes hay que tocarlo un poquito. Como debe ser. A ver, ademais, nese saír a por toda xa dende o primeiro minuto en Ganzábal, que tamén viñades da lea do penalti da semana pasada, que non é penalti na vida, entón imagino que tamén había un pouco esas ganas de venganza, non? Exacto, sí, el partido contra el Depor fue buenísimo nuestro. Por más que defendimos, tuvimos nuestro ataque, tuvimos los goles, el gol que hicimos y por ese penal estábamos rabiosos, que vos decís, son 3 puntos, que a nosotros nos sirven mucho porque claro, nuestro objetivo es estar lo más alto posible, pero sabiendo que somos un equipo que es el primer año que está acá en la categoría. Mira, pregunta Antón polo chat, se os seus pais levan 2 días de viaxe, cando e como se enteraron de que marcaras gol? Esa es buena. Bueno, primero saludo a Antón, grande saludo. Mi viejo me dice, flaco, yo estaba subiendo el avión, estaba en la fila y estaba viendo en el B-Soccer y no sé qué más y dice, gol de Máximo. Me empezaron a mandar mensajes antes de subir el avión. Y mi viejo empezó a gritar ahí en la fila, gol de mi hijo, gol de Máximo. Y se empezó a volver loco, porque mi viejo es un fanático del fútbol, de nosotros. Y nada, agarraba a la gente y la abrazaba. Sí, señor. Y mi mamá, pará. No paro. Non paro. Enterouse todo o avión de que marcara Maxi Lebrad coa Sarriana, como debe ser. Sí. Fijo, sí. Ti tiñas un irmán tamén xogando na Argentina, non? Que tal lleva aí?
Sí, muy bien. Augusto 2006 juega en Newell's y ahora le hicieron contrato en Newell's. Así que nada, está ahí, la va a pelear para jugar en primera y bueno, es un bicho de 1,93, tiene mucha calidad. Para mí, a mí me encanta como jugador, pero bueno, es eso, que es chico y cuando se vaya afianzando más, puede ser una bomba. Es Pero, goleador. pero xoga de dianteiro, non? Non de... Sí, O sea, claro, os teus pais aí un central e un dianteiro. y sí, el delantero zurdo, yo salí más a caballito, más. Mira, ahora que quieres quedar a vivir aquí, podes traerlo a Galicia, hombre. Seguro que hai mercado aí. A Sarriana non lleven mal. Casi cae en la Sarriana, pero bueno, decidió quedarse. Y después está el otro que tengo más chiquito, que tiene 15 y ya mide 1,80 y algo, 85 o así. Es un bicho bárbaro. Y también está jugando allá en Argentina, así que somos todos futboleros. Por certo, co Brazalete xa de capitán aí na Sarriana. Non sei se ti cando chegas aí con 20 aniños aquí a Galicia, a Sarria, non sei se agardabas primeiro todo o que viviches co tema do ascenso e despois estás representando a Sarriana tamén como capitán, que creo que é algo importante para ti. Sí, para mí es una alegría enorme. Keiko y el director deportivo cuando me dijeron de fichar este año, me dijeron que iba a ser uno de los referentes. Y para mí es un orgullo enorme porque llegué a Sarria no sabiendo lo que era Galicia, no sabiendo que se hablaba gallego porque no tenía ni idea. Llegué a Galicia y me hablaron en gallego y le digo, lo llamé a mi viejo y le digo, ¿dónde estoy? Y nada, llegué a Sarria y todo fue buenísimo. Yo me dediqué mucho al deporte y a vivir bien acá en el pueblo. Y se fue dando todo con la gente, con los chicos, con los jugadores que Jacobo, Keco, Boe, todos. Susa, los argentinos, es que el grupo más que nada fue lo que impulsó para arriba. Y para mí es un orgullo porque el año pasado jugando y casi todo y teniendo el objetivo de ascender lo pudimos hacer. Y nada, y renové este año porque estoy feliz acá, o sea, en la Sarriana yo soy feliz, con los compañeros que hay, son unos fenómenos, el grupo que hay es lo mejor. Entonces, nada, dije, renuevo fijo porque acá si vos estás contento, va a ir todo bien. En 2 días coido que sopras as velas, aí estás de aniversario, non? Pode ser? Sí, ahora sí me hago cada vez más viejo y me estoy preocupando, pero bueno, hay que disfrutar del día a día, no pasa nada. Sentando a cabeza tamén, que xa toca. Como vas celebrar? Non me digas que cun asado. Y si no llueve, voy a intentar hacer un asadito. Y si no, como sea, acá improvisamos. Los argentinos somos más de improvisar que otra cosa. Los asados salen improvisados. Como debe ser. Jatalín, de feito, dicía antes que xa falamos fora de micro dese asado que tanto rememoramos aquí, que temos pendente cos argentinos. Coido que contáchesme antes, ata o teu pai anda diciendo por aí que nos devolvades ese asado que nos debedes xa dunha vez, Antonio, a min. Mi papá todos los días me manda, le debe un asado a Anjo, lo prometiste, le digo, sí. Lo que pasa es que nosotros improvisamos tanto los asados que un día salimos a un entrenamiento y decimos, vamos a comer un asado con Tommy Susavila, bueno, Valentín que ahora ya no está y los chicos que están acá, Boedo, los que sean, improvisamos, decimos vamos a hacer un asado y lo hacemos, pero no es que organizamos. Entonces al organizar te agarra un día de lluvia y vos tenés que ir para Sarria, te querés matar. Hai que buscar aí unha data. Di Jatalín que se apunta tamén polo chat, así que invitamos aí a un par de ficaboleiros e montamos aí unha boa. Eso, cuanto más tiempo pase, más grande va a ser. Así que eso no hay problema. E con máis ganas imos a collelo. Mira, di Alex Varela polo chat, o seu prato estela é a polenta, non o asado. Sí, el Ale lo invitamos a casa a veces a comer con Tommy Susavila, vivo yo. Y nosotros en Argentina comemos polenta con salsa de tomate y salchicha o carne. Y la polenta de acá es como la sémola, es como un puré así duro. Y un día lo invitamos y le dijimos, Ale, vení, vamos a comer polenta. Y él dijo, sí, viste, como, ¿qué es la polenta? Y le hicimos, no la podía terminar, comió 2 bocados, estaba empachado. Y le decíamos, está buena, y nos decía, sí, de compromiso, le digo.
Y estaba mi novia y se cagaba de risa y dice, a este no le gusta nada. Ai, ai, ai. Bueno, imos ver os goles, imos ver aí esa testada de Maxi Lebrand. Home, tremenda, entra por toda a escadra, foi criminal. Non sei se foi esa táctica que contache antes de Dani Jiménez, de ese adestramento, pero case nunha das primeiras accións de partido entra por toda a escadra. Sí, la jugada preparada, y la ensayamos y fuimos con toda de cabeza. Y ya lo estaba buscando yo, porque como central por lo menos tenés que tener gol de cabeza o ganar de cabeza toda, y bueno, por lo menos cayó y la pude meter. E despois da celebración, imos ver o do perrito. Celouse, dixo, ti marcas un golazo, pois mira, vou facer eu isto. Aí a parede con Santi Gegunde, e onde a pon, Pua, que animalada de gol de Alex Millán, La clavó al ángulo. Literalmente o ángulo. A ver, xa coñecemos o disparo que ten, pero poñela aí pa un 2-0 para aí casi sentenciar o partido. Cuidado, Sí, nos dio la vida, porque ellos son mucho de tirar centro, cargar área, cancha grande, y el 2-0 nos dio una respiración linda. Cal dirías que é mellor dos dous goles, o teu ou o de Millán? Y Millán ya tiene muchos goles. O teu, entón, non? A mí con lo que me cuesta hacer goles, por lo menos. Por certo, no teu primeiro coido que conexión Argentina, non? Foi aí centro de Berardozzi. Claro, sí, el Tommy que tira centro, bueno, ya tiene un par de asistencias, el zurdito. Non sodes da mesma, sodes paisanos ou non? De onde é Berardozzi? Sí, somos los dos de Rosario, estuvimos juntos en el filial de Newell's. O sea, que xa coñecías antes de firmar de que firmara pola Sarriana. Sí, es más, cuando estaba en Arenteiro y eso, que ya sabía que no iba a ir, me ha preguntado y yo le dije, sí, venite para acá, sí o sí, que por lo menos la vamos a pasar bien. Dicías ti que os centrais teñen que ir aportando goles tamén, pero o certo é que a xente da Sariana estáse acostumando a que Maxi marque goles coa testa importantes. Nesa final do playoff, para a primeira vitoria na era Dani Jiménez, incluso aquel na Porta Santa cando nos coñecimos en persoa tamén marcaras un golazo aquel día, o sea que pouco a pouco tamén estás aportando goles aquí en Sarria. Sí, eso, ponerle contra Estradense cuando lo dimos vuelta también el 3-2. Van cayendo de a poco, pero es más que nada el entusiasmo de ir y intentar hasta que un día llega. No me enfoco en hacer gol, sino en jugar bien. Cuando juegas bien y te salen las cosas bien, te llega. No es que yo también voy a buscar el gol siempre. Si el partido me sale bien, seguramente algo caiga, o por lo menos estaré contento con ganar el partido. Los 3 puntos son más importantes que mi gol. Aí está. Aquí en Galicia sempre dignificamos o nivel que ten a terceira galega, que creo que ten un nivelazo. Agora que estás polos campos aí en segunda federación, canta diferencia ves? Polo menos de ti enfrentándote a dianteiros, a atacantes, canto de diferente a segunda federación coa terceira federación? Sí, yo la mayor diferencia que veo por ahí es un poco de ritmo, después de calidad y eso, la misma, porque la tercera de Galicia es muy buena. Y nada, más que nada el ritmo, por ahí la dedicación, porque hay chicos más jóvenes de filiales, muchos filiales, y la dedicación que tienen algunos que ya van directo al fútbol y no trabajo fútbol. Yo creo que ahí hay una pequeña diferencia. Imos ver un pouco a clasificación da segunda federación. Con esta vitoria quedades con 18 puntos, 5 por riba desa posición de play-out, que na que están agora mesmo empatados a 13 puntos, pois tanto Valladolid Promesas como o Rayo Cantabria. Non sei como ves, vitoria importantísima para afastarse un chisquiño dese 13º posto, ten pinta de que ides ter que loitar aí nesa media táboa ata o final. Sí, nosotros vamos a pelear hasta el final, quedan ahora 3 partidos, creo, para terminar la primera ronda, sacar los mayores puntos posibles antes de Navidad. Y eso, vamos a pelear hasta el final porque tenemos un equipazo, un grupazo, y venimos haciendo las cosas bien. No se están dando los resultados por ahí en los partidos pasados, pero haciéndolo como venimos, vamos a ir bien. Y eso, que el objetivo no es salir campeón, es juntar los mayores puntos posibles, mirando hacia arriba claramente, pero eso, más que nada la permanencia y juntar los mayores puntos. Madialevo, esta é graciosa, Quen vai ter unha carreira máis longa, Lebrand ou Lebrón?
Y yo le voy a dar hasta donde pueda. Hasta que pueda. Igualar a súa vai ser difícil, igualar a súa vai ser difícil. Esa va a ser difícil. Sí. Teñoche que preguntar tamén lóxicamente pola saída de Iván Carril, non? Que tanto se falou, sorprendeunos a moitos. Non sei ti como viviches eso dentro do vestiario. Sí, yo el día a día ahí, más que nada en el vestuario, en la cancha, con directiva, míster, jugadores, compañeros. Yo intento ir con todos, no meterme en nada. Eso, pasar. Yo pasé un poco también, no quise meterme en tanto lío ni nada. Y nada, mirar siempre para adelante. Si había un cambio, que hacerlo bien cuando haya el cambio. Y nada, nada, ahora con Dani hacer lo mejor posible y ya está. Nunca quise meterme en esas cosas ni en rollo, porque el jugador, viste, siempre queda por ahí mal visto. Entonces yo, que me estoy jugando la vida acá, no quiero meterme. O que si está claro, máis alá de temas deportivos ou ese tipo de cousas, é que agora con Dani, home, en canto a unión de vestiario, esa idiosincrasia que lle levou a Sarriana tamén agora a estar na segunda federación, esa unión, esa familia da que falabas ti antes, creo que sí que se recuperou un chisco. E non culpa a Iván Carril, non digo que fose culpa súa, que antes non fose así, pero creo que agora con Dani sí que se volve a ver esa Sarriana de grupo, de conxunto outra vez. Sí, puede ser. Yo con los chicos siempre bien, y sí, ahora por ahí hay más aire. Había algo ahí que se ve que no iba. Y al no ir y al haber cambios, por ahí la gente se entusiasma un poco más. Más que nada eso. Pero bueno, yo contento siempre jugando adentro de la cancha, intentando sumar minutos. Y eso, sumar puntos para el equipo más que nada. Que lo que decimos somos nosotros. Entonces... Por ir rematando xa, unha das fichaxes que chegaron este ano, quen che sorprendeu máis? Quen está chamando máis a atención? Hugo ou quen por aí? Y hay buenos jugadores, mirá. Es que todos son especiales. Porque ponele, vino Iago Díaz y me sorprendió porque desde el primer entrenamiento fue el que llegaba primero, el que se ponía a hacer de todo, el que más entrenaba por ahí. Después, bueno, vino Fernando en la portería, es un bicho de 2 metros, es gigante, nos ha salvado mucho también. Hugo, que tiene una calidad bárbara, que le doy asistencia también. Asistencia de tocar ya en curto y que teña que regatear a 7, ¿no? Sí. Pero bueno, yo le di el pase, si no le da el pase... no, la verdad que todos, hasta los que estaban, que Boe, Jaco, Santi, todos te dan todo. O sea, para mí tenemos un equipazo y si seguimos así vamos a ir bien. Como xa coñecemos a Maxi dende hai tempo xa aquí en Figa coa Bola, vou cambiar a pregunta clásica pola de Jatalim, que di: con 22 anos e unha vida deportiva por diante, tes de obxectivo chegar á Liga de Fútbol Profesional? Así es, mi idea, mi sueño, y estoy acá a 13.000 kilómetros de mi casa para eso, para subir poco a poco lo que se pueda en el fútbol y llegar a la primera de España, de lo que sea. Y lo que sí, jugar en mi país, a ver, por lo menos un año en primera división, a mí me encantaría. Mirache palí, eso é que lle estás preguntando a ela tamén ou como é? Hice bien. Maxi, un placer, grazas por estar aquí connosco en Figa coa Bola. De verdad que é un gusto sempre falar contigo. Ledos de que vayan ben as cousas dese gol e a mellor das sortes de aquí ao final. Iremos falando. Gracias a vos, Anjo, gracias a Antón, que bueno, no está, y bueno, seguimos hablando, a ver si hay otro bolsito para entrar y tiramos un maple. Yo te invito a la sopa, tiramos un maple. Veña, falamos aí con la abuela. Claro, falamos aí con el huevo de la abuela. Malo será que non che caia unha decena de ovos para que a prove, sabe? Malo será. Grazas, crack, unha aperta forte. Muchas gracias, abrazo grande. Aí estaba Maxi Lebrán, un fenómeno. Cando debute cos leprosos lembrarémolo. Os leprosos queños son? Os de Newell son os leprosos, non coñezo. Pois nada, aquí está Maxi, que xa ceamos a tortilla, xa temos os ovos. Gústame que sea atrevido e non regate co seu futuro ou súas aspiracións, o xerá lle vaya ben.
Di Jatalim, dicía que temos a tortilla, temos os ovos da boa, como pediu aí unha decena de huevo de la abuela, ainda que no, chámalle parvo a Maxi Lebrán, claro que sí. E agora temos que ir, pois, a queimar a proteína dos ovos. Onde? O mellor ximnasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo. Mira, está tan arraigado o xogador Exalta que esta fin de semana, nunha entrevista no Galicia en Goles da Radio Galega, houbo un adestrador da terceira que falou de que un dos seus xogadores tiña que ser Exalta esta semana. Xa o comentaremos, xa o subimos a redes sociais, probablemente xa o virades, pero despois o comentamos. Agora temos que ir a Avenida Lugo 6 Baixo, en Pontevedra, o carón do Burger King, por se vos apetece dar un dan atracón e despois ir queimar no ximnasio. O Exalta Centro Deportivo patrocina o xogador Exalta da xornada. O noso xogador Exalta da xornada que nos leva ata San Pedro, onde o Vilalonga foi quen de superar por 3-0 o Tide para seguir pouco a pouco escalando postos na preferente sur. Pouco a pouco o equipo que adestra Roberto Lázaro agora van recuperando a posición que todos albiscábamos ao principio da liga nesa zona nobre. E esta finde o heroe da vitoria foi un de Sanxenxo, un auténtico clásico como Héctor Méndez, coñecido como Araúxo, capitán xeral nun Vilalonga no que xa leva 10 tempadas, aínda que é certo que tivo un paso de 3 anos polo Xuventude Sanxenxo. Hola Héctor, que tal? Moi boas. Hola, todo ben por aquí. Despois destes puntiños. Como debe ser, xa eran necesarios. Héctor Araúxo ou como é? Porque eu puxen aí Araúxo, eu creo que todo o mundo chama Araúxo, non? Ou non? No, si, Araúxo pero é o apodo da familia. Ah, eu apodo... Mira, era a seguinte pregunta, de onde vía o de Araúxo? Sí. Mira, dixo Madialevo, non se move do Concello. Non sei onde empezache ti, pero porque o primeiro dato en la preferente é Xuventude Cambados, pero Vilalonga, Xuventude Sanxenxo, por aí todo, non? Sí, no, todo na base do Vilalonga. E o primeiro de xeño estaba Vilalonga en terceira e fun xogar un ano a Cambados. En primeira autonómica, creo que fora. Sí, señor. Primeira tal. Ese o que recolle tamén la preferente. Mira, di por aquí un tal gato, non sei se che soa de algo. O tanque, o tanque. Eso sí, eso chamamos todos. Pero tes varios alcumes, porque tamén dixeronme por aí antes Héctor Cabeza Martelo. Eso ven do meu segundo ano de senior en Vilalonga. Non sei se te recordas del Jorge Fernández. Refréscame a memoria. Jorge Fernández, mítico delantero de Vigo, da zona de Vigo, que ahora está entrenando ao Vilaboa. Pode ser. Non sei se te das conta. Sí. Non sei se te das conta, mítico da terceira. Pois xogaba con nós aquí en Vilalonga e un día rematei de cabeza no entrenamiento e a partir de aí martillo. Martillo. Xa che quedou. Mira, entrache ti, empezou a activarse tamén o chat. Dixo por aquí Bugallo, que tal o Food Champions esta finde? Eu fixen 10-5 outra vez, tío, 10-5 outra vez. Fixeste 10? Hostia. Eu de 9 non paso. Moito FIFA, o que? Moi mal. Gustache moito FIFA? Gustache moito FIFA? Sí. Tamén dixo Marluan 9, Héctor Follaseca. Hostia, pero ese que é? Algún cabrón. Ostras, macho. O gato, a ver que che di na pregunta do traballo. Catador de viños, esa é a última. Pero bueno, estánse adiantando xa. Catador de viños, no? No, que va. Eso fin de semana son. Como debe ser. Home, esta finde, hat-trick, vitoria... Onte algo houbo que celebrar, non? Ou non? No, sí, un pouco sí. Fun con Rodri e con Iago Portas. E o mítico Racho. Sí, señor. Vaya 4, os 4 fantásticos. Sí. Moi ben. Nada, pero recollemos pronto. O sea, non hai resaca, non? No, que va. Oye, 8 goles en 13 partidos. É verdade que 2 foron dende o punto de penalti, pero tamén contan todos.
Poñemos cifra, Hai que non... metelos. Home, claro, hai que metelos, hai moitos que os fallan. Eu fallaría seguro. Poñemos cifra, non poñemos cifra ou que? No, que va, cifra ningún. Fo, cifra Caleo... ningún, levo 8. E mira, o ano do ascenso que xogaba moito máis, acabei con 7 solo. Así que imagínate. Eso depende moito. Cada domingo é un mundo. E se estás acertado ou non. Dalle. No, onte, por exemplo, vale, si metín 3, pero fallei 2 que, madre mía. Puf. Tes sorte que esas non as metín no resumo dos goles, No. Hostia, pois... moi claras. Pois te digo, ao final... Sei que sei. A ver, é que O objetivo de goles ningún. marchar con 5 de San Pedro xa sería demasiado, non? Hostia. Entonces... Aí sí que non recollías pronto. Se chegas a marcar 5 sí que non recollíades pronto onte. Tal cual. Bueno, Pero bueno, a ver, hai que dar goles que veñen partidos jodidos. Home, claro. Mira, imos ver os goles. A ver, así en confianza. 3 empurradas. É verdade que son goles de dianteiro centro, pero 3 empurradas. Dúas empurradas e outra media empurrada. Que bueno, hai que desmarque, hai que darlle, pero bueno. O segundo, mira. Esta do córner que entraba ou non entraba. Roubache xa con todo. Esa novella, creo, pero bueno. Pero escoita, no momento hai que meter. Hai que meter claro. Igual, a pau, fora, non se sabe. Hai que verse aí, verse aí. E cal dis que é o de máis mérito? O primeiro ou o terceiro? No, o de mérito, o terceiro. O terceiro. Bueno. O primeiro e o segundo son de empuxar. Tal cual. Pero escoita, hai que estar aí. Home, claro. Hai que estar aí. Goles de dianteiro. A quen lle roubas o segundo? Quen é o que remata? A Romai. O mítico Romai. Indo por riba. Pero é contento como que máis. Que grande Manolo, sí señor. O terceiro, a verdade que ten mérito. Aí de primeira, se o desmarque o primeiro pau, é verdade. A ver, e un hat-trick, quero dicir, igual que os penaltis, é un hat-trick, é para destacar en Fica coa bola. Sí, por eso, a ver. Non se meten todos os días. Claro. Non se meten todos os días. E non sei se biche por aí, seguro que sí, pero quería rescatalo tamén no 11 galego, o que dixo Luciano, que dixo: se este señor fai un hat-trick, iso quere dicir que aínda estou eu para volver xogar. Que grande eres, Dacia. Aquí temos outro alcume de Arauxo. Buah, que animada. Mira, o de Dacia vou cho contar, pero non cho vou contar que mo dixo. Pero en Sanxenxo, o entrenador, antes de empezar un partido, comparoume con Dacia, que non ten extras. Sabes? Comparoume que non ten extras, que eu só valía para xogar de delantero, solo para estar na área e meter goles. Chamoume Dacia, e Luciano estaba xogando comigo en Sanxenxo. E resulta que ese partido, na segunda parte, gañamos 1-0, cando el me puxo de extremo o entrenador, gracias a un centro meu desde banda, meteu un compañeiro e ganamos o partido. Primeiro me dixo así e despois... Foi pa picarte, joder, seulle ben. Escoita, eso ollo, Ese día, a verdade que salín ao campo e fallei 3 goles ese día. Recordo como se fora hoxe. Non é mal cocho Dacia tampouco. A ver, se quere publicitar aquí en Fica coa bola, nos deixamos, Joder. Crack Luciano, crack Luciano. Sí, moi ben. É un fenómeno. Non sei se a tempada con el ali no Vilalonga do ascenso foi para moitos deses xogadores unha das mellores das vosas carreiras. Sí, tal cual. É que ese ano, ese ano falaste con moitos do equipo, pero entrenando, cada día de entrenamiento, cada partido, era unha festa, non no sentido da palabra, pero pasábamos moi ben entre nós. E o grupo que fixemos, eso queda para a historia. Era o teu segundo ascenso a terceira, pode ser? Sí. Cal foi o máis... primeiro foi con Antonio. Fai 9 anos, creo que foi. Pero nada, o máis especial foi este segundo. Xa cho digo ahora. O segundo foi moi especial polo tema de compañeiros, que éramos unha piña, un grupo de amigos, vamos, que o ano anterior zafamos a categoría. Ficharon, 2-3 fichajes e ascendemos. Eso foi gracias tamén á unión do grupo, vamos. A ver se me mercas esta por rematar xa co tema Luciano, que é un pouco o Mouriño do fútbol galego.
Amado por moitos e odiado tamén por moitos outros, non? Un pouco así sí que é. Sí. Bueno, Xa sabía tamén. creo que lle gusta. Creo que como ti cando saíche o campo medio picado porque te chamara Dacia aquel adestrador, creo que a Luciano tamén lle mola, lle dá medio preve tamén ese amor-odio dese ser o Mourinho do fútbol galego. Sí. Os partidos con el no banquillo eran eran especiales. Non fai falta que o xures. Dicía Marluán por aí, agora é media punta, o mellor socio dentro do campo. Buah. Nada, o antigo entrenador que tiñamos, Sera, dixo aí nuns entrenamientos que me vía cousas de media punta. Eu entrenaba e xogaba de media punta. E todo o mundo se ría. Todo o mundo se ría no equipo. É por eso, nada máis. Na miña vida, desde juveniles que non xogaba ali, pero bueno. Vaya cabróns, tamén che digo, Oye, triunfo un pouco balsámico tamén, non? Imagino, porque ao final, pois dende esa saída de Sera, terceiro partido con Roberto Lázaro, 2 vitorias, as 2 na casa, derrota de certo contra o Cented, pero bueno, tamén para empezar a enganchar xa esa velocidade un pouco de cruceiro que lle botamos de menos o Vilalonga toda a tempada, pois importante, imagino. Sí, moi importante. Ahora, como ben falamos onte, importante é fora da casa. Levamos 3 salidas con 3 rivais e 3 derrotas que non... A ver, son moi diferentes as derrotas, pero é que vale que podes ganar na casa, pero se fora non quitas partido, non empatas, non quitas puntos, vas a estar aí onde estamos ahora, na mitad da tabla. Bugallo dixo... Por exemplo... Acaba. Como? Acaba. No, digo que, por exemplo, en Beluxo ganando 0-2, remontanos un partido, outro día en Céntez, pois caeu do lado deles. Nós tuvemos máis ocasións, fallamos e tal. Pero bueno, é como no fútbol, nas áreas é o que importa. Dicía que Bugallo dixo como para non rirse do da media punta. Hostia, está me cargando todo día me carga, madre mía. Así non se pode. Sobre esa destitución de Sera, a chegada dun exxogador como Roberto, non sei se estes 3 partidos crees que aínda vos falta un chisco para coller a idea do que vos pide, ou non sei, se xa estades no punto de que xa lle deu tempo, digamos, a impregnar a súa idea. Lo está implementando, e nós estamos collendo ben, pero bueno, estamos mellorando. Pouco a pouco os entrenamientos vai mellorando a cousa. Pero si, pouco a pouco estamos... Sorprendeuche a destitución de Sera na xornada 11? A ver, eu como capitán non sei máis cousas que os demais, e bueno, a ver, non sei, que as cousas non se estaban dando como prometía na pretemporada. Tamén... Dalle. Non, digo que en pretemporada, ao final, parecía outra cousa, porque non xogamos contra equipos de superior categoría, e, bueno, sacábamos resultados, pero eu, pa min, cos meus amigos, sempre dicía eso, que en pretemporada non vale, os resultados, os domingos non importan. Importa traballar pola semana, e sempre dicía, estade tranquilos que a primeira jornada de Liga e que a partir de aí empeza bonito, empeza a ver onde estamos. Coido que tamén responde un pouco a destitución de Sera nesa xornada a exixencia un pouco que ten este Vilalonga, non? Ao final un recén descendido, ao final a directiva pois aposta tamén no verán e trae nomes importantes, xa o dixeche ti antes un deles como Romai, por exemplo. Creo que tamén fala un pouco desa exixencia, non? Que ten o Vilalonga, xa non digo por ascender, que ao final sabemos como son todas as categorías de cadelas, pero de estar arriba sí. Claro, a ver, que este grupo da directiva colleu o equipo ano pasado, en terceira. Saleu mal que descendemos, pero claro, o grupo está traballando moito. O campo, ahora, si cando vienes un día a San Pedro, estás invitado, o campo está moi ben cuidado, as instalacións están traballando por fora, sabes? Pagan todo o día, temos de todo, sabes? E queren, pois, eles queren os domingos, pois, que o equipo que gane. Non para ascender, que neso nadie o pide, pero, sabes? É que de boa imaxe sempre, bueno, xa que traballa non gana nada a cambio, pois darlle alegrías.
Claro que sí. A ver, en terceira vimos entradóns en San Pedro, pero entradóns criminais, é un campo que sempre ten moitísima afluencia de público. Evidentemente, se as cousas non van ben no Deportivo, pois tamén iso fai que mengue un pouco a asistencia a San Pedro, que entendo que é o que último que quera a directiva. Claro, eso por unha parte. Pero bueno, a ver, este ano estamos tal, pero aí a xente ve igual, sabes? Solo que, bueno, na casa estamos respondendo, pero bueno, a xente sempre é boa entrada. Coido que tamén, vendo un pouco así, sen analizar os partidos, evidentemente, porque nos aquí pois analizamos unha morea de categorías e de equipos, etc. Entón claro. É difícil ver os partidos, pero sí que é certo que creo que lle falta un pouco ao equipo esa regularidade de enganchar 2-3 vitorias consecutivas. Houbo aí unha xeira de 4 partidos sen perder con 3 vitorias e despois chega esa derrota contra o Lertanavia, 2-0. Non sei se foi, ademais da do Beluso, a máis dura da tempada. Sí, bueno, ese partido non estuve, estaba fora, pero dixéronme que sí, que tiñamos o balón, pero non xeramos ocasións de gol, eles nun corren meteronse un gol e aí acabouse. Pero claro, mellor ese partido, que sei, veste superior por o que dices ti, nomes e todo eso, pero ao final hai que, se no campo non traballas e faz o que che piden, aí non vas a ganar. Ten unha... Dalle. Non, digo, o que dicías ahora, de varios partidos ganando e tal. Claro, nós en San Pedro estamos ganando, pero fora é o que nos falla. Levamos sin ganar, bueno, en Umia ganamos, si fora. Dicía Jatalín por aquí, un pouco a touro pasado, pero pregunta ya que se foi certo que se contactou con Johnny Chabanel como opción para adestrar como recambio de Sera. Se foi unha das opcións reais que houbo. Estaba Dubi por aí tamén, non? Como opción. Sí, estaban os dous, pero en realidad non... A primeira opción da directiva foi Lázaro, polo que me dixo o presidente. Non che podo dicir nada máis, non sei. E xa que entramos un pouco na chicha, ti como un dos capitáns do equipo, ademais xogache na base tamén do Vilalonga, canto celebraches o triunfo 1-0 ante o Portonovo despois do que pasou este verán? Non, polo que pasou este verán, non. A ver, que eu son amigos meus e, a ver, é como se eu estou noutro equipo e te chamo equipo do teu pueblo. A ver, hai que aceptarlo. Chamo no equipo do pueblo desde que xogaron desde pequeniños, a ver, é normal. Pero para min o derbi co Portonovo é o partido máis importante do ano, como quen dice. 1-0 en Anacoco, ¿no? 1-0 en Anacoco. Ahora están recuperando aí o ritmo, pero cuidado. Sí. Están os gemelos están ben agora. Non empezastes, o certo é que non empezastes ben ningún dos dous este ano. No. Non, porque xa che digo, ao final, por moita os domingos, son os domingos, hai que competir os domingos. Tamén tiña por aquí máis preguntas do chat. Marluán, pregúntalle se Rodi Iglesias, o gato de Ortoño, paralle algún tiro aos venres. Nada. Este chaval non para nin os viernes. Mira, cando estaba... Dalle. Está lesionado ahora, hai que darlle ánimos. Estás recuperando dunha lesión. Ánimos dende aquí que un tipazo. Foi gracioso porque cando estábamos preparando a entrevista dixéchesme algo así como: xa me dixeron que o gato de Ortoño anda mandando cousas aí a saber que metes na entrevista. Non me mandou nada, O sea, a semana pasada tivemos ata karaoke. Hoxe non teño nada de material privado de Héctor. Menos mal. Portouse ben. Pero tiñas ao medo, eso xa o bonito, que xogara co teu medo. Claro. Giovil, pregúntalle se xoga mellor cando toma un par de copas no Asis o día antes do partido. Eso se pode decir, Que cabrón. Esa pregunta queda aí, vale. Vale, queda aí, pasamos ao seguinte. Jatalín, que tal levou non marcar ningún gol o ano pasado? No, é que, a ver, non hai ningunha mellor que a outra, xa che digo, Hostia, macho, que cabrón este, Joder. Bueno, a verdade que jodido, porque primeiro ano en terceira, e coido que último, moi jodido, verdad, pero bueno. Tuve a primeira parte da temporada, sí, estuve xogando, tal, tamén me fui de vacacións,
Pero despois na segunda parte non xoguei nada. Aí xa non é cousa miña. Cosa Cando esta- chegou o Mariano nada. Nada. Non cheira- Hai que tirarlle das orellas a Mariano. Non cheiraba ao campo, Ai. Di Marluán que deu moitos goles, ves? Por iso Sera puñache de media punta, joder, porque viu que regalabas moitos goles o ano pasado. Sí. No, eso o ano do ascenso. A Marquiños. Buah, cuidado, peloteiro. Ese ano que fixo foi espectacular, Anda aí no Celtic agora, Imos ver un pouco a clasificación da Preferente Sur, porque con esta vitoria quedades aí oitavos a 5 puntos do playoff, que ao final tanto falamos de mal inicio, pero estades máis preto do playoff a 5 puntos que do Tide, que foi o vosso rival esta fin de semana, 7 por riba do descenso, así que, home, agora entendo que mirar para arriba. No, hai que mirar para arriba, estamos cerca. Pero é o que dixeste ti antes. Hai que encadenar un par de vitorias e xa se ven as cousas de outra maneira. Ahora temos que ganar os 2 partidos que quedan este ano e temos unha cena paga polo presidente, que eso é importante. Home, claro. Ese é pagada polo presidente máis, que esa saben mellor incluso. A comida está máis rica. Hostia. Seguinte rival, este apartado leva un pouco máis Antón Vieites sempre, hoxe non está aquí connosco, pero é o Pontevedra B, que coido que é un dos mellores locais do grupo. No Manolo Barreiro gañou moitos partidos e ademais é o equipo máis goleador, 34 goles en 14 xornadas, e ven de gañarlle 6-1 o Porriño, ou seja, derbi pontevedrés, pero partido duro. Partido por uno. Sí, aparte meteulle 6 o Choco a jornada anterior. Leva 2 partidos marcando bastantes goles. Pero bueno, partido de chavales xóvenes dun filial que van en moto. Se non lle igualas, se non compites contra eles, vámonos pasar jodido. Quen lle a dicir a Romai que despois de tantos anos en Pontevedra e acabar xogando contra o Pontevedra B no Vilalonga, Está contentísimo, Sí, seguro que lle fai moita ilusión, sí. Estaba pasando. Sí. Pregunta Jatalim, quen cree que vai subir directo? Quen cree que vai subir directo na Preferente Sur? E que ahora mismo, polo que ves, polo que ves nos resúmenes de Tibigal e todo, dices que Batios. Porque van en dinámica de... Hostia, van ganando todo, sin... E polo que me contan que moi ben, sabes? Saben o que xogan e están... Bueno, xa teño a diferencia, non sei cantos puntos teñen. 4 ou 5 puntos co segundo. Agora mesmo están con 33 primeiros, Arnoia segundo 29, Areas 27, Pontevedra B e Lemos 25, tamén o Antela con 25. Sí. Pois nada, pues eso que che digo, xa son 4 puntos que ao final esta liga ti podes ganar o primeiro como podes perder co último. Así que hai que ter cuidado. Pero bueno, están primeiros, que ao final eso, ti estás primeiro, a semana leva de outra maneira, chegas ao domingo e a veces ganas sin querer. Como nos pasaba a nós, fai 2 anos. Ata saben diferente as copas dos sábados cando vas primeiro, macho. Antes, non se me escapou, antes dixeche o de... Pode que o último ano na terceira, eu creo que xa do Vilalonga ata que che voten xa non saes. No. Xa, retírome aquí. Son 10 anos xa, pero é verdad que con ese paso polo Sanxenxo, pero 10 tempadas no mesmo equipo, cuidado. No, si, estuve o que che dixen antes, un ano en Cambados e 3 en Sanxenxo. E a Sanxenxo foi cando subimos a terceira. Sí, señor. Pois nada, despois do Covid xa volvín. Antes do Covid xusto volvín para Villalonga. As últimas polo chat xa por ir rematando. Di, mira, antes chamaches mítico e invocáchelo. Rachu, que di, o mellor dianteiro sen pés que vin. Esa é a gracia que tiñamos. O ano pasado, máis anterior, nos rondos pasámoslo pipa. E Rachu aprendeu moito comigo. Non salía do medio. Para ben ou para mal? Para ben. Tanto él como Iago Portas aprenderon moito. Jovi 14, pregúntalle que lle gusta máis, se marcar en San Pedro ou tomar un boviño francés e un puro. Hostia, son cosas diferentes.
Podes facer primeiro unha e despois a outra, claro, tes toda a razón. Claro. Tes toda a razón. Claro. Gana o partido e a noite unha botiña de viño en pulpo. Séntache como un... Jatalín, que espiña lle queda no fútbol? A min ninguna, a verdad. Ninguna. Iso é importante. Estou moi contento onde xoguei, cos compañeros que xoguei, o que se conseguiu, que a verdad que son 2 ascensos a terceira. Mais unha Copa de Diputación, moi ben, a verdad. Pois teño que preguntarche a clásica, que foi antes a que anticipou un pouco o Gato do Ortoño, que é a que se dedica Héctor Méndez, máis alá do mundo do fútbol. Sempre nos gusta aí un pouco falar. Moita xente, evidentemente, a gran maioría da terceira preferente teñen que buscar outro chollo porque o fútbol non lles chega para vivir, pois non sei, por coñecerte un chisquiño máis. Sí, eu traballo aquí en Forjas de Sandés, chámase. Facemos bateas para Mesillón. Sí, señor, que guapo. Pero ti estás encargado de facelas ou de deseñalas ou como é o teu chollo en sí? Eu, pois, de comercial, máis ben. Vale. De comercial. Sí, señor. O príncipe das bateas, pero noutro senso. Ten razón Madialevo, de verdade, ¿no? Sí. Sí, señor, que grande. Pois, meu... Ai, estou coa gorxa fodido, teño que ir tomar uns viños tamén en puro porque senón, cuidado. Moita comida con Silva, di o Gato. Moita comida con Silva. Ese non sou eu, home. Ese é meu jefe. Meu jefe levase con Dani Silva. Sí, señor. Porque ten bodega de viño tamén. Rise porque non sabe nin a súa función na empresa. É increíble o teu, di Iago Portas. Son uns cabróns. Con pintas. Héctor, que un placer, moitísimas grazas por estar aquí connosco en Fica coa Bola. Perdón polo atraco tamén a Baciles, que foi unha chea deles. Parabéns por ese hat-trick. E a mellor da sorte no que resta, vale? Moitas gracias, amigo. Aí están, falamos unha aperta. Os protas deste 11 galego 133, Maxi Lebrán, protagonista do bazo da xornada, e Héctor Méndez Araúxo, o xogador exalta da xornada. Últimamente, sobre todo, cando hai un xogador da Preferente Sur, o chat está ratatata. Miña nai querida. Bueno, temos os dos protagonistas. Imos co resto do 11. A non ser que queira destocar algún dos temas candentes desta fin de semana antes de seguir co resto do 11. A mí non me apetece moito falar do tema da Unión Deportiva Ourense, porque creo que actuou moi ben o club. Creo que Borja estivo moi ben no Galicia en goles, con ese problema que tivo Víctor Gamarra. Algo extradeportivo que creo que non hai que facer máis leña. Que pasou? Non vou facer máis leña do que aconteceu. Simplemente cometeu un erro que evidentemente é moi grave e que o club pois agora ten que tomar medidas e ten que haber unhas consecuencias que veremos cales son, e creo que o club está actuando ben, así que creo que non hai que facer máis leña do árbol caído, porque entendo eu, quero pensar eu, que o máis arrepentido de todo isto é o propio Víctor Gamarra, así que creo que por aquí podemos pechar o tema. E despois, restricción de contrato, pois non o sei, é o que están valorando, polo que di o comunicado oficial da Unión Deportiva Ourense. E despois o tema do Coruxo, nos enquente, vendo a noticia que se acabou de Galicia, claro, no primeiro momento, pois dis Marc García, o adestrador do Real Ávila, cuidado, porque é pa que durma no calabozo. Despois é certo que cando os compañeros do Enxogo da Televisión de Galicia pois sacan a rolda de prensa completa, pois foi o que puxemos un pouco hoxe en Twitter. Creo que José non estivo ben, o responsable de comunicación do Coruxo. Creo que se pasa bastante, creo que é bastante insistente en debates que non veñen moito a conto, o cal non xustifica que haxa unha patada a unha cadeira de rodas. E despois eu xa non vou entrar en se finxiu, se non finxiu. Foi unha lega que non viña a conto. Se eu son o adestrador do Real Ávila, evidentemente capitán a posteriori é moi doado, pero non entro máis a debatir cando vexo que vai pola tanxente ese debate que non viña a absolutamente nada. Non me enleo, simplemente piro co meu punto para Ávila e listo. E agora, pois entendo que haberá unha denuncia por unha parte, haberá outra denuncia por outra parte, e veremos que pasa, pero xa está. O sea, xa tampouco, non vou xustificar a patada a unha cadeira de rodas, non vou entrar a valorar se finxiu, se non finxiu. A xente ten aí a rolda de prensa e cada un tome as súas decisións. Evidentemente, como dixo Talima, hai un parte de lesións, ten un xeonllo moi magullado e ten unha costela fisurada que non rota, iso é un feito, e entendo que a través de aí pois vai a
a executar esa denuncia ante a policía, e xa está, e agora serán as autoridades as que determinen. Non vou entrar a valorar se tirou, se non se tirou, a min eso parece unha auténtica tontería, e creo que tamén en redes sociais nosos primeiros magnificamos todo, magnificamos absolutamente todo, porque só hai que ver as reproduccións que ten o Reel que sube onte o En Xogo e o Galicia en Goles, ten, non sei, 200 e pico mil reproducións. Bueno, unha chea delas, moitísimos comentarios de xente que está opinando absolutas barbaridades, e sabemos como son as redes sociais, e creo que iso non lle ben nin o adestrador do Ávila, nin o propio responsable de comunicación do Coruxo, nin a ninguén. Así que, bueno, empatou o Coruxo, sacou un punto cun penalti que non era, por certo, que non era penalti, pouco máis que engadir. Como se monta nunha fin de mi madriña, que foi unha fin de, cuidado, cargadiña de todo. Polos vídeos que hai xa viñan quentes da casa antes, eso é certo, tamén houve moitas testemunhas que xa nos avisaron durante o partido, antes de que pasara todo iso, a que se está liando porque o adestrador do Real Ávila está sancionado, está liando a na bancada, que non sei que, se xa houbo lea, se non houbo lea. Todo ese caldo de cultivo probablemente despois desemboca no que vimos na rolda de prensa, pero xa está, coido que ata aquí, que non hai que comentar moitos máis. Así que imos ir co resto do 11, que ademais hoxe estou só e teño un 61% de batería, así que agardemos que chegue ata o final a miña cámara. Merquei unha webcam, o problema é que ten tipo C e o meu ordenador non ten para conectar tipo C, así que teño que comprar un adaptador, pero dentro de pouco non vou quedar sen batería na cámara, que o cal xa é unha innovación neste 11 galego. Eliximos creer, non hombre non. Efectivamente, merquei a webcam, aquí está conectada xa. O problema é que sigo coa cámara aí posta porque non poden conectala. Así somos. Igual tiñan complexo de xogar co Ribeiras do Lea, polo da Lea, digo. Sempre deixa o seu chiste aí, Volk, que grande. Que grande. Por certo, escoitei o disco, Volk. Gustoume. Teño que darlle aí máis escoitas. Xa vin que estás aí publicando pouco a pouco os temas. Pero está guapo. Imos coa portería deste 11 galego número 133 para Edu Sousa do Pontevedra. Había moitos nomes que podían entrar no Pontevedra, finalmente decantámonos polo gran capitán, por Edu Sousa, porque o Pontevedra levou o derbi. Para rachar cunha xeira mensual moi negativa, os granates pois saíron a comer o céspede de Balaídos e foron quen de remontar ese tanto inicial de Óscar Marcos e vencer por 1-2 en Balaídos ante o Celta Fortuna. E a frase coa que quedou todo o mundo que estaba escoitando tamén a Freddy en rol de prensa, pois foi esa que dixo que o Pontevedra xogou un derbi e non un partido máis, pero máis alá da intensidade que poida dicir Freddy, de que non estivese contento coa actitude dos seus xogadores, pois creo que tamén no futbolístico foi mellor o Pontevedra e mereceu a vitoria. Marcos Piedras, fixo bo partido, sí. Volk, a min prestoume oírte onte na radio mentres vía tamén a TQHT. Joana, facemos crowdfunding para o conector se fai falta. Non, se non é caro, pasa que non o merquei. Cando se fala do Celta, no extremo esquerdo, igual tiñan complexo de xogar esa Xalín. Que opinas do derbi, di Marcos Piedras? Bueno, xa falaron un pouco onte no directo, que estaba vendolle eu tamén. Bueno, para min é unha masterclass de Rubén Domínguez, de como potenciar os escasos recursos que tiña disponibles, coa vaga de lesións, e tamén hai que dicilo coa planificación deportiva do cadro de xogadores que, bueno, foi unha plantilla curta e ademais con certos nomes que o certo é que non están aportando, hai unha diferencia entre certos nomes da confianza do adestrador e outros máis do perfil da dirección deportiva que non están a funcionar, e iso fai un cadro de xogadores curto, poucas opcións. Vimos a Alain Ribeiro de central, bueno, moitos xogadores fora de posición que rendiron a un nivel espectacular. E creo que é unha masterclass de Rubén Domínguez que lle gañou a partida a Freddy, e como digo, puido entrar a line de central ben arroupado, parteazo de Miki, bueno, quixemos quedar con Edu Sousa porque creo que foi outra das chaves do partido, ese duelo con Hugo González, que é certo que non decide ben, pero ao final quen lle para esas accións, pois é o propio Edu Sousa. A primeira aínda con 0-0 antes do gol de Óscar Marcos. Centro segundo pau, está completamente só Hugo González. É certo que é de mérito de Hugo
definir onde está Edu, pero reacciona moi ben, acción de reflexos puro, acaba parando ese balón aí coas pernas e rexeitando ese balón fora. E despois a segunda acción é co 1-2, xusto despois de que Brais Abelenda é reacción do 1-3, esa vaselina que se lla vai por riba para sentenciar o partido, pois ten esa ocasión clara Hugo González, pode pasar atrás, non decide ben, pero bueno, saca ya de novo Edu, ademais das que saen no resumo, que son estas dúas, pois fixo tamén algunha parada, estou moi seguro. Sempre se falou dese Edu Sousa, do seu nivel, de se xa non está para xogar non sei que, non sei canto, ao final, mira, cando non está Marqueta, pasou na Copa, pasou en Balaídos, Edu Sousa sempre aparece, porteirazo, capitán, é un gran tipo, así que merecida esta estrella no 11 galego da xornada. Sorteo sobre 12:30, mañá abres directo, nada importante polo chat, están aí falando entre eles. Vemos a clasificación da primeira federación, o Racing que gañou, está con 27 puntos, a 5 do Tenerife que empatou no Anxo Carro 2-2 ante o Lugo, e a piques estivo o Lugo de Diego Iglesias de realizar a machada e conseguir esa remonta épica. O Fortuna que coa derrota queda con 27 empatado co Racing. Pontevedra 21 puntiños a 3 do Real Avilés nos postos de playoff e 4 por riba do Deportivo Guadalajara, que agora mesmo pecha as posicións de descenso. Lugo 19 puntos despois do empate que comentaba, e Arenteiro chegou a primeira vitoria de Jorge Cuesta. Era Jorge Cuesta. 3 meses despois chegou a vitoria do Arenteiro, que queda con 13 puntos a 4 de sair do descenso. Wolves 1, United 3. Fer López non cheira balón, pero está xogando. Xa é noticia, que estea xogando xa este noticia. Ves o Tenerife campeón ou crees que o Racing pode competirlle? Polo de agora vexo campeón. O mellor nunhas semanas cambio de parecer, pero polo de agora vexo un campeón bastante sólido, sinceramente. O Racing gañou, pero volveume a non deixar boas sensacións. Custoulle xerar ocasións, custoulle, bueno, non sei. Queda moito, pero non me gustou demasiado o Racing unha semana máis, aínda que gañou. Eu creo que o Racing non lle compite, di Marcos Piedra. Sentou pola lesión de Belegarde. Moi ben, pois que non xogue moito, que ten que vir para Galicia en inverno, que é a guinda do pastel. Centro da zaga, levaba moitísimas semanas rondando o 11 galego. Volvemos a preferente grupo segundo, volvemos a preferente sur para falar de Rubén Gullón, do Atios, do líder, do que falaba agora Héctor Méndez Araúxo, porque o Atios gañou en Santa Mariña, onde dicían a semana pasada a Madia Levo e Jatalim que non había luces, pois volveu pasar o mesmo. Por 2-5 impúxose o Atios de Hugo González Guedella, que continúa líder logo desta goleada en Santa Mariña. E ollo a isto, con 7 goles no segundo tempo, 0-0 foron o descanso, marcou Macio González, mollou Iker Villanueva, pero aos seus 38 anos volveu dar outro recital o espigado defensor das Neves, que marcou este gol dende o saque de Curruncho nesta acción. Le moi ben onde vai ir o balón e marca no que nese momento era 1-3. Acabaría o partido 2-5. Gullón partidazo en defensa, outro gol, xa leva 3, xa leva 3, que para ser central aos 38 anos, capitán xeral, pois home, está moi ben, pero que ademais ten aínda máis mérito porque temos a intrahistoria de que o sábado, mirade onde estaba, o bo de Gullón estaba en Villa Park vendo o recital do Aston Villa de Unai Emery, que lle gañou 2-1 ao Arsenal. Aí o tes, a Gullón, o segundo pola esquerda, vendo o partido en Villa Park. O domingo chegou ás 2, hora galega, ao Porto, e ás 3:30 estaba en Santa Mariña. Recital con 38 anos, gol e veña, Nana Coco 2-5. Cuidado con Gullón, que leva semanas merecendo estar aquí e por fin estrea aparición no 11 galego da xornada, o ex de Xuvenil de Ponteareas, de Gran Peña, bueno, unha dilatadísima carreira. E agora, pois, dando masterclass tras masterclass ali no Atios. Foi o Atios, pero faltaron os vatios. Que show en Redondela. Sodes tremendos. E
E vemos a clasificación da Preferente Sur despois desta vitoria do Atios. Xa o vimos antes, 33 puntos, primeiro clasificado logo de 4 vitorias consecutivas. Só perdeu un partido, o mesmo que o Lemos, pero só perdeu un partido o Atios de Hugo González, que o certo é que agora mesmo a estas alturas da película pois ten unha pinta de ascenso directo criminal, sen intención de gafar, por suposto. Iso sempre. Voulle dar un choupo a auga porque o de facelo só e non poder pasarlle a pelota a Antón Vieites é complicado, é delicado. Mentres tanto, podo contarvos que o central esquerdo, lateral esquerdo deste 11 galego 133 é Aitor Aspas, pola vitoria do Alondras na Grela por 0-3. Gañou o Alondras de Rafa Villaverde, segunda vitoria consecutiva, logo desa xeira tan negativa para, pois xa, achegarse pouco a pouco os postos de playoff. O Aspas bo, di Madia Levo. Recuperou o Alondras homes importantes, como por exemplo Guille, que no primeiro tanto pois puxo un carameliño tremendo a Martín Rafael para ese gol coa testa. E despois pois chegou o recital de Aitor Aspas, que marcou 2 auténticos golazos. Temos aí as capturas do resumo do enxogo. Primeiro coa dereita, imaxe arriba a esquerda, que entra pola escadra. Despois co partido 0-2, sácalle ese balón que vedes no centro da imaxe a Rodri Parafita coa testa, é dicir, evita o gol 100%, sacou prácticamente na leña porque Brais Pereiro non chegaba, e logo marca, xa para pechar o partido 0-3, un auténtico golazo de falta directa, dende a posición que vedes na imaxe de abaixo a esquerda, entra por toda a escadra o balón, é un chicharro de falta directa, marcou un coa dereita, evitou un gol na liña e marcou outro coa esquerda, de falta directa, un auténtico golazo. O certo é que lle roubamos un pouco o Exalta ou o Bazo, a verdade, porque merecía estar aquí connosco falando o bo de Aitor Aspas, pero bueno, tamén o merecía Maxi, tamén o merecía Araúxo, tamén o merecía outra moita xente. Nos, pois temos que decantarnos por lo que hai. E repasamos a clasificación da terceira despois desta vitoria do Alondras. Os de Rafa Villaverde, os do Morrazo, quedan con 18 puntiños a 3 do Racing Club Vilalbés, que gañou despois desa xeira de empates que levaba o cadro chairego. O Montañeiros queda con 20, 19 o Boiro, que lle meteu 4 Noia no derbi do Barbanza, o Polvorín que lle gañou o Gran Peña en Barreiro 19 puntos, o Estradense que perdeu precisamente con Montañeiros 18, Arteixo 17 que gañou 0-3 en Carabagueiros, Viveiro 16 que gañou en Cantarrán ante os Somozas pola mínima, Cambados 14, Barco 13, Noia 9, Barbadas 8, Silva 7. Perigan os 3 de abaixo porque están, o certo, bastante desenganchados. É verdad que co Barco o Noia ten 4 puntos, eso é certo, pero, bueno, xa empeza a haber aí un certo escalón, así que teñen que empezar a tomar medidas, evidentemente, pois importante reforzarse, ou se vai a haber reforzos tamén neste mercado de inverno, para ver se os 3 de abaixo pois poden darlle un pouco de vida aos seus equipos e sair deses postos de perigo. Puiden chamar a Schroeder pro Exalta, pero non creo que collese o teléfono, a verdad. Os 3 de baixo pintan feo, a verdad que sí. E por arriba, o Compos gañou con esa testada criminal de Maceira, que ademais tivo un par delas máis para ampliar a súa conta. Gañou no Vero Boquete de San Lázaro por 1-0 ante o Arousa, así que colle esa vantaxe de 6 puntos, moi importante tamén, que despexa un pouco as dúbidas tamén, sobre todo esas dúbidas do Compostela a partir do minuto 70, que aínda, bueno, houve algúns partidos nos que houve ese ruxe de, por exemplo, contra o Céltica ou contra o Gran Peña, se os equipos rivais mereceron acabar gañándolle o partido ao Compos, pero a realidade é que está con 6 de vantaxe respecto do Arousa despois de gañarlle o segundo cun partido coido que bastante sobrio. 8 vitorias, 5 empates, ninguna derrota, 23 goles a favor e 11 en contra. Por que non entran máis xogadores do Compos no 11 galego? Polo síndrome do líder, xa vos lo contamos moitas veces, cando un equipo vai disparado como lle pasa o Negreira no norte da Preferente, pois sempre nos custa un chisquillo máis destacar xogadores, porque é como que xa esperas que gañen todos os partidos, é como que lle restas mérito ás vitorias, cando realmente teñen moitísimo mérito. É o que hai, somos así de inxustos, é o que ten. Pero bueno, Arousa 23, Céltica 22, despois de gañarlle o Barbadas, Somozas 22, leva 4 partidos en gañar o equipo de Stiri despois dunha xeira maravillosa, Racing Vilalbés 21 puntos. Non bebín ao final, non bebín. Canto lle queda Alberto Mariano no banco? Bueno, haberá que ver se confía o Noia en que lle pode dar a volta ou se busca xa outra opción. Falábase de que outro día no derbi do Barbanza estaba Iván Carril na bancada. Iván Carril coido que non pode coller o Noia, porque o ser rescisión entendo que non podería adestrar o Noia esta tempada.
Entón, se deciden destituir a Alberto Mariano, que dende aquí sempre imos abogar porque non, porque todos os adestradores manteñan o seu posto, iso evidentemente, máis Alberto Mariano que un gran tipo, non queremos que despidan a ninguén do seu traballo, pero no caso de que o non ya decida, pois creo que a por Iván Carril non poderían ir, así que veremos. Esta xornada pode ser determinante na Liga, ese máis 6 xa son case 3 picazos, pois sí, a verdad que é unha vitoria de... non de campeón, pero bueno, de amago do Compostela. Imos co centro do campo. Por iso decía antes na presentación que o de xogador exalta xa está moi arraigado entre os xogadores, polo menos a terceira da preferente no fútbol galego, porque outro día estábamos na Radio Galega, no Galicia en Goles, entrevistando a Jairo Arias, adestrador do Montañeiros, e cando lle dixen que volvera a marcar o noso protagonista do centro do campo, que non é outro que José Balsa por 2 no Montañeiros, dixo: creo que do Bazo xa pasou esta semana a ser xogador exalta. E claro, Robert mirou para min en plan: ti entendes isto? E eu, sí, entendino e gustoume moito. Gustoume moito que esa referencia a que de o Bazo da xornada, que foi cando marcou o gol da vitoria ante os Somozas, pois pasou a ser exalta despois de marcar o tanto da vitoria ante o Estradense. O Montañeiros, que xunto co Céltica é sen dúbida o equipo revelación da terceira, venceu no Novo Municipal pola mínima, gol partita de José Balsa, que non José, xa o aprendimos, e pongo por 2. Dicían na nosa conversa aquel día que Jairo pedíalle a todos os do centro do campo pisar máis, bueno, non área, pero si segunda liña, chegar máis a posicións nas que puideran facer goles, e o certo é que José Balsa pois tomou no pé da letra, como decía, marcou ese gol ante os Somozas, roubeillo en xogo, pero mirade que gol, mirade que gol marca Balsa, a prolongación aí apeiteada, controla, similar ao dos Somozas, pero claro, o disparo é criminal. Pape bota as mans a cabeza, Balsa que queda como Bellingham, como Jude Bellingham aí coa celebración cos brazos abertos, é un golazo, un golazo criminal o que marca José Balsa. Ese control, ese en dúbida lo pegalle, bueno, por onde entra esa bola, cuidado. A verdade que Robert podía vir a sufrir o chat, a verdade que sí. Moi mal Roberto Carlos, que non mira fica coa bola. Non sei se mira TQHT, ao mellor sí, non sei. A ver, aquí ten moita... Ten en conta que Robert curra moitas horas, non ten para non creo que cando desconecta un pouco na súa casa, máis con fillos, etcétera, pois non creo que lle apeteza vir aquí o chat a falar máis de fútbol despois de todo o que ten na fin de semana. Así que o seu fillo sí, de TQHT, ves? Pois mira, aí está. José Balsa, que pon ese por 2 no 11 galego da xornada, ademais fixo un bo partido polo que nos contaron, e xa vimos a clasificación antes, xa repasamos. Montañeros de Jairo Arias, 20 puntiños a un do Racing Club Vilalbés, por certo, xa vai xogar os partidos en el Viña, ainda que hai medio lea, porque claro, vai xogar os partidos en el Viña, pero non poden adestrar ali. Así que bueno, segue con eses problemas de campo, de guardar cousas, de guardar material, do estado do céspede de San Pedro Bisma. Agora pois vai mellorar nese senso el Viña, pero claro, se non podes adestrar no campo onde vai xogar, pois tamén merma un pouco, así que creo que iso engade máis mérito a tempada que está facendo o cadro coruñés. 5 vitorias, 5 derrotas, 5 vitorias, 5 empates, 3 derrotas, 16 goles a favor, 15 en contra, e cuarto partido sen perder, segunda vitoria consecutiva a un puntiño do playoff con José Balsa con ese por 2. O fillo gusta yo GeoGuessr, di Madialevo. Home. E ao seu lado, pero a diferentes alturas, como se fósemos expertos na táctica e amantes de Claudio Giraldez, que un pouco sí, facendo trampas, porque realmente xoga máis arriba, xoga onde queira, bo rendemento. Ainhoa Marín, do Deportivo Abanca, claro que sí, porque gañou o equipo de Fran Alonso, importantísimo triunfo en Riazor por 2-0 ante o Granada, para se afastar un chisquiño máis dos postos de perigo na Liga F. En fase 2 ou na fase 3, non o sei, a pares e anones. Con dúas protagonistas habituais e reincidentes neste Deportivo Abanca, Milén, que cumpría 100 partidos coa elástica branquiazul, e a futbolista de Badalona, que levamos pois anos destacando no 11 galego. Van 133 11, se debe levar ela pois unhas, non sei, eu creo que preto das 10 aparicións, ou un ano que creo que puxo por 4.
o do ascenso do Depor, se non me trabuco, e segue a ser das máis determinantes do equipo de Fran Alonso tamén na elite do fútbol feminino español, e marcou os 2 goles da vitoria. No primeiro, pois aí intenta dar a parede con Milén, toca unha futbolista do Granada, está máis rápida que a defensora, que a central, para chegar antes, dispara, o balón dá no pau, e cando recibe o rexeite do pau, todo o mundo pensa que vai rematar de primeiras, pero controla e ten a calma suficiente para canear arriba a imaxe dereita, canea esa defensora e marca para hacer o primeiro tanto do partido. E no segundo, un erro garrafal da defensa do Granada, pero garrafal. Está moi lista Ainhoa, recupera o balón e define cun disparo forte por abaixo e marca o 2-0 para dentro. Vemos la clasificación da Liga F. Con esta vitoria, o Deportivo Abanca queda con 13 puntos, 8 por riba do Dux Logroño, que agora mesmo é o equipo que descendería xunto co Levante, que só leva 2 puntos en toda a Liga, nesta Liga F. O Barcelona vai primeiro, que cosa tan rara, efectivamente. Bueno, pero tampouco hai tanta diferencia este ano, Leva unha derrota. unha derrota este ano o Barça femenino. Temos o centro do campo, imos agora a outro por 2 e a outro hat-trick. Xa tivemos o de Araúxo, temos outro hat-trick de ata 4, ata 4 que hai neste 11 galego, outro por 2 que non é outro que o de Marc Marruecos no Bergantiños, ademais é un hat-trick en 45 minutos. Chegoulle a Marc Marruecos para estar neste 11 galego por segunda vez, para tombar o líder, nas Eiroas, no domingo na matinal, e seguir axexando o cadro de Simón Lamas os postos de playoff na segunda federación. 3-1 ante a Ximnástica Segoviana, 3 goles dos homes do por 2 neste 11. Marru, que xa leva 11 dianas, coñecímolo naquela entrevista cando foi o bazo da xornada, un gran tipo, un tipo sobrio, que non dá unha palabra máis alta que a outra, pero que ve porta con unha facilidade abraiante. Son xa 11 goles, aquí en Fica Cabola dixo que vai quedar toda a tempada en Carballo, así que agardemos que así sexa, porque estou seguro de que hai moitas direccións deportivas tomando nota do seu nome, do nome de Marc Marruecos, e imos ver o hat-trick, aquí o primeiro, Santi Canedo, peitea Darío Germil, controla coa perna dereita caneando o porteiro e para dentro, o primeiro. No segundo, é un despexe orientado, melonazo orientado de Keko Evia, e picadiña de Marru, bueno, é unha pasada, a verdade. Ten unha capacidade para facer goles increíble. En esta, xogadón de Iaguito Novo, que outro dos homes vitais neste Bergantiños, bo pase, control maravilloso, e para dentro, hat-trick de Marru. En 45 minutos o Bergantiños encamiñou o partido con estes 3 goles dun home que, como digo, pois creo que non imos tardar en ver en categorías superiores, quen sabe, oxalá sexa porque o Bergantiños xoga a vindeira tempada na Primeira Federación, quen o sabe, ninguén o sabe. Vaya pase de Iaguito Novo, cuidado, ten gol este raparigo e ten pase o amigo Iago Novo. Pongo por 2 e con esta vitoria o Bergantiños queda, como digo, pois a un punto do Salamanca CFUDS, que non lle faltan siglas, 24 puntos quinto clasificado, un por riba do Bergantiños que ten 23, sexta vitoria da tempada. O Fabril, que empatou, leva 3 partidos sen gañar, o equipo de Manuel Pablo non atopa a porta. Faltan os goles de Ensongovil, que sí que sumou no principio de Liga, pois xogou contra o Marino del Banco 0-0, parece que lle falta un pouco Fabril esa facilidade para ver porta, como sí que ativo cando foi líder momentáneo da segunda federación no inicio de Liga. O de Ourense, que perdeu ante o Numancia por 0-3 nun partido con, bueno, nun partido no que pouco houbo que facer, a verdade. Ese gol no centro do campo 0-2, é certo que estaba bastante quente a xente porque coido que era o árbitro que non asubía esa man de Yu no playoff ante o Gran Peña, etcétera, pero bueno, pouco, creo que houbo pouco que rascar, en algún momento ia chegar ia se rachar esa xeira tan positiva do non Deportivo Ourense, que ainda así coido que está nunha posición de privilexio con 22 puntos a 2 do playoff na 8ª posición. Coruxo, despois de empatar 21, Sarriona 18, que xa repasamos con Maxi Lebrán. E creo que polo de agora están en boa situación todos os equipos galegos da segunda federación, así que cruzamos os dedos para que esta tempada non haxa arrastre dende a segunda federación a
terceira. Enganchando, aínda que a súa posición é extremo esquerdo, e rota tamén con Queco na dianteira, na punta do ataque. Terceiro hat-trick deste 11, Fernando Lezcano, do Portonovo, máis preferente sur. Na cuarta vitoria seguida do Portonovo ante o Umia por 1-3, na restrea da Bouza, que volveu a abrir o seu campo Umia, novo céspede, ambientazo increíble cos dous equipos, aí con moita afección por parte dos dous equipos, segundo nos contou o amigo Ángel Martínez. Estaba ali a xente da cantina de Portonovo, non sei como agora como se chama o grupo de animación, a cantina de Baltar ou algo así. Dixo que había un ambientazo o amigo Ángel Martínez con xente do Umia, con xente do Portonovo, cuarta vitoria consecutiva do equipo de Baltar. E Lezcano, pois, que marcou os 3 goles da vitoria. O primeiro coa puntera, cando non temos vídeo dos goles, vouvolos contar eu porque non hai vídeo dos goles. Tibi, pois na Bouza aínda non ten a súa cámara, estaba posto o partido pero non hai vídeo do partido. Vedes aí as obras aínda, o sea que rematouse a Bouza, que ten unha pinta tremenda ese céspede, pero non os arredores, digamos, aínda non. O primeiro, como digo, coa punteira, que só estaba na súa testa, verdade? Ninguén esperaba que lle achouzara dende ali, según contou Ángel. O segundo gol fantasma moi protestado polo Umia, porque dicían que non entrara. E o terceiro, pois, centro remate. MVP do partido, merecía o de Vila García esta aparición no 11 galego da xornada. O Umia xa pode preparar o ano que ven na Primeira Galicia, en obras como Balaídos, Jatalín. Sempre, como che gusta meter o dedo na ferida, macho? Bastante terán eles como para que veñas ti aquí a zouparlle aínda máis. 6 puntiños ten o Umia, evidentemente nunha situación delicadísima, a 9, a 3 partidos de sair do descenso. Tamén che digo unha cousa, Jatalín, cousas máis estranas xa vimos, sí ou non? Así que veremos que pasa. O Portonovo, que con esa cuarta vitoria consecutiva queda con 19 puntiños. O Portonovo coido que leva o partido anterior a estes 5 últimos gañou tamén, así que coido que leva 6 vitorias dos últimos 7 partidos. Case nada, case nada a recuperación do equipo de Mins, o 19 puntos a 6 dos Bad Boys, como dije Talim, do Club Lemos. Se fichan a 3-4 en xaneiro e remontan a diferencia. Bueno, veremos. Veremos que pasa, se está preferente sur, que xa repasamos moito. Se meten billetes. Se queres aportar, eu creo que estarán abertos, Eu creo que se vas aí pola Bouza e dis, mira, son Jatalín e quero poñer 200.000 euros para que salvedes o equipo. Que che parece? Da Bouza pasaría a chamarse Jatalín 10 o campo. Sería increíble. Bueno, imos co que lle interesa a Marcos Pedras, por suposto, porque na banda esquerda, estive tentadísimo de meter a Borja, porque o partido que fai foi increíble, pero que son 2 goles e son 2 golazos. Ao final, tiven que quedar con este tipo que tanto fai rabiar a xente, porque parece que nin sinte nin padece, está aí como dixo Daniel Vance, que a veces parece Koldberg e outras veces Sweetberg, non? Pois un pouco iso, a veces parece que nin sinte nin parece, marca 2 goles no Bernabéu e está como a min cando perdo na FUT Champions, é tremendo. Salvan seguro con 200.000 euros, ainda casi lle dá para subir a terceira federación, pois xa está. A ver, Jatalín, entre ti e eu, sabemos de sobra que tes máis de 200.000 euros debaixo do colchón, así que podes deixarllos o Umia, ou, non sei, decidir outro equipo e intentar que suba da preferente a terceira. Forrao tes que estar, estou seguro. Bueno, o Celta que saltou o Bernabéu con eses 2 goles do Kraken Williot Swedberg. E teño por aquí un dato de Opta. A ver, o partido xa está máis que repasado por todo o mundo. Se non tedes o pospartido de TQHT, bueno, en fin, xa está máis que repasado. Foi un baño táctico, foi un recital do Celta. O Madrid esquiciado, que si os colexiados, que si non sei que. O Madrid só reacciona cando lle expulsan a Fran García. Foi o único momento no que o Celta sofre un pouco. É certo que Radu tivo un par de paradas, sobre todo a pelota parada e tal e cual, pero foi un baño. O sea, rondos xigantescos do Madrid, do Celta ao Madrid, sen cheirala, saindo da presión, foi criminal, tremendo. Invirtos antes nunha cámara top para ti, grazas, Jatalín. No, se agora teño boa webcam, pero teño que poder conectala. O dato de Opta que tiña por aquí, porque como digo, o partido xa está máis que repasado, é que Williot Swedberg é o primeiro xogador estranxeiro que marca en 3 ou máis partidos consecutivos da Liga contra o Real Madrid dende Luis Suárez en outubro do 2018,
do 2018, case nada. Ten un idilio co Bernabéu, el o di tamén cando fala despois cos compañeros de Celta Media, e marca 2 golazos. O primeiro a pase de Brian Zaragoza, que coido que non é o mellor centro do mundo, pero faibo o Kraken co calcaño, e o segundo, bueno, pase de Aspas, tanto meme de con música clásica de fondo, con música de non sei que de fondo, como canea Courtois, esa revancha, esa vinganza do penalti non asubiado na Copa do Rei o ano pasado contra Lunin nese caso, e bueno, canea como se fora Cole Palmer, un tipo que nin sente nen padece, pinchanlle e non sangara, pois canea a un dos mellores porteiros do mundo como é Courtois, marca a prazer o 0-2 definitivo nun día idílico, para o Celta e para o celtismo, e que supoño que tamén axuda un pouco a disipar esas certas dúbidas que houbo, sobre todo en redes sociais, etcétera, etcétera. Di Anxo, pareceme alucinante que os madridistas falen de roubo cando por primeira vez na historia un árbitro ten os ovos necesarios para arbitrar sen influenciarse pola bancada. Estou de acordo. Que pasa? Que tamén é certo que aulle xusto a carrera senón a Vinicius, por exemplo. Que se chega a botar a Vinicius eu xa aplaudo coas orellas. Bueno, a ver, é que é eso, tampouco está máis que analizado o partido, xa non vou analizar moito máis. O árbitro está agora publicando o seu perfil en LinkedIn. Sí, bueno, vai sacar un vídeo a Real Madrid Televisión que vai cajar palomitas. Din protagonismo, pois é que a min pareceme claras as dúas amarelas a Fran García. Logo, que si Borja Iglesias expulsa, é que non vale a pena. Non me quero meter, pois non vale a pena. Clasificación da primeira, con eses 2 goles de Williot Svedberg e logo de asaltar o Bernabéu, o Celta queda con 19 puntos. Agora mesmo a 5 do Betis. Hai un partido en xogo na primeira, non? Hai un partido en xogo na primeira agora mesmo. Primeira división. Xa rematou. Osasuna 2, Levante 0. Así que Osasuna suma 15 puntos e o Levante segue con 9. Así que o Celta queda 7 puntos por riba do Girona en postos de descenso e exactamente a 5 do Betis, máis preto dos postos europeos que do descenso. Os 3 de abaixo afúndense, son tontos e xa, de San Andreu ao Bernabéu, que cambio? Case nada, a verdade que sí. Conste que a min o día do San Andreu non me disgustou o Celta, non me disgustou. É certo que, a ver, o cambio de superficie, o que queiras, é certo que había ese run de eles transicionando, xa parecía que iban a acabar en gol moitas das súas accións, pero creo que o Celta, o pau de Jude Glass entra esa ocasión, despois xa creo que ia todo rodado, e creo que ten moitísimo mérito empatar xusto despois de que che marque o San Andreu, e despois os penaltis, pois o que hai. Pero bueno, en fin, o Levante pinta fodido, de Jatalim. Quen pecha este 11 galego da xornada, que teño 0% xa de batería? Pois home dos Bad Boys, o argentino, amigo de Jatalim, Fito Periale, que tamén pongo por 2 e foi outro hat-trick na goleada do Lemos, na goleada da xornada. Lemos 6, Sporting Celanova 0, na Pinguela, e outros 3, e xa leva 14, que non son poucos, a verdad, xa leva 14 de Fito Periale. É verdade que son similares os de Héctor Araúxo, porque son 3 empurradas de manual. Aquí centro dende a dereita e para dentro, Fito Periale, minuto 1,5 de partido. Marru marcara en 45 minutos, non o hat-trick, pois mirade. O segundo no 14, e Marru marcou o hat-trick en 45 minutos e Fito Periale marcou un hat-trick en canto tempo? Pois se o segundo foi no 14-18, no 32-04, xogada neste caso dende a esquerda, e empurradiña de novo, no 32 xa levaba 3 goles Fito Periale. Home, como para non entrar no 11 galego. O Lemos gaña 6-0, en 32 minutos marcou 3 goles. Home, merece o por 2. Sen dúbida, merece o por 2. O canchero, o amigo Fito Periale, que dixo en Figa coa bola unha frase épica, que prefire o grupo 1 da preferente, o grupo norte, que o grupo 2, que o sur, porque os defensas pegan máis paus, lo que lle mola é un pouco esa salsa, ese preve, non? De pejarse con todo o mundo. Así que Fito Periale, pois, marcou ese hat-trick e o Lemos queda con 25 puntos empatado co Pontevedra B de Sergio Moreira e tamén co Antela de Bruno con eses 25 puntiños. Agora mesmo ese triplo empate na cuarta, quinta e sexta posición da preferente grupo segundo. A ver que decides por aquí o chat, imos lelo un chisquiño. Di por aquí, Chicharrero Fito, nada comparado cos Wolves, 2 puntos de 45, Madeleine Boxe ten o día Wolverhampton. Schultz, vino contra o Alertanavia, pareceme moi superior aos demais dianteiros da categoría. Sí, é algo que xa comentamos bastantes veces. É certo que na terceira, en que marcou goles co Racing Vilalbés,
pois non terminou de explotar, e tampouco é un rapaz, tampouco é un chaval que teña 21 anos e que aínda poida despuntar na terceira, pero cada vez que xoga na preferente rebenta, ou seja, o ano do Castro, que acaba descendendo o Castro por arrastre, pero que fai un temporadón fito, non sei cantos goles marcou, xa nin me lembro, preparámoslo para ese día para entrevista, pero ese ano falamos con él tamén, o ano do Castro, pero bueno, na preferente vai, o sea, é un dianteiro espectacular, evidentemente. Tamén ollo con Graña que este ano se lle caen os goles, efectivamente, que non para de marcar. Marcou de novo este fin de semana Graña de penalti o 2-4 nese momento, non, nese momento era o 2-3 ante o Atios, ante o líder, e acabou gañando Atios 2-5. Na terceira ref non lle deu, pero na preferente vai fácil. Non sei se lle deu ou non, tamén é certo que, home, pois é como Aspas cando vai a Liverpool, non? Que ao final pois tiña a Sturridge e a Luis Suárez por diante. Pois Fito Periale tiña a Borja Míguez e tiña outros xogadores do Racing Vilalbés, entendo que pois non tivo tantas oportunidades de xogar titular e de marcar goles. Ainda así algún marcou, algún mollou o amigo Fito Periale. Pois así quedou o once galego: Edu Sousa, Aitor Aspas, Rubén Gullón, Maxi Lebrán, José Balsa por 2, Ainhoa Marín, Fer Lezcano, Marc Marruecos por 2, Williot Swedberg, Fito Periale por 2 e Héctor Araúxo. O bazo para Maxi e exalta para Araúxo. E agora imos cos destacados que gañaron entrar. E temos tres golazos, así rapidamente antes de que se me acabe a batería na cámara, ainda que creo que pouco lle queda. O primeiro é o de Sergio Cora en Cantarrana. Mira, control de Fran Rolle, o taconazo aí perfecto para prolongar, autopase maravilloso de Sergio Cora e para dentro, ollo, Sergio Cora da Mariña. Cada vez que marca, gaña o Viveiro. Marcou o gol partida ante o Silva, é un golazo, a verdade que é un auténtico golazo. E marcou o gol partida tamén ante o Somozas. Ademais era un partido especial, volvían Lucas Fanego, Aldán Naval, que son de Viveiro, son daquela zona, nese novo céspede de Cantarrana, o Viveiro que foi quen de superar o Somozas, aí na terceira. Cambio o sistema e pon Araúxo de media punta mellor. Ai. Segundo gol que temos. Bueno, ímolo ver unha vez máis, o taconazo de Rolle criminal e sobre todo ese primeiro toque de Sergio Cora para facerlle o autopase aí o defensor do Somozas e para dentro. Segundo gol que temos de destacados que gañaron entrar no once galego: Guille Blanco do Céltiga, que gañou 2-0 ante o Barbadás, o primeiro de Adi Rodríguez e o segundo de Guille. Mira. Bueno, no Salvador Otero. Houbo xente que vendo este gol dixo que lle lembraba un de Messi contra o Betis, unha picadiña e tal. Bueno, a verdade é que para superar a Borja Tanes a picadiña tivo que ser espectacular, Borja Tanes que volvía o Barbadás, esa vez ese troco de xogadores que hubo entre o Cente e o Barbadás. Borja Tanes que volvía a porta 2-2 carrís e, bueno, recibiu pois un gol de Adri Rodríguez a pase de Martín Sánchez e tamén recibiu este golazo de Guille Blanco, 2-0 no Salvador Otero. O Céltica e o Montañeiros, equipos revelacións de terceira no que vai de temporada. Schulz, o Céltica entra en playoff seguro, como xogan sendo recén ascendidos. O campo axúdalles tamén, O Salvador Otero é un campo criminal e creo que lle ven moi ben o equipo de Luis Carro, que ten as dúas opcións, ten para xogar máis combinado, ten para correr, ten moitas ferramentas e marca golazos, E lembremos que a semana pasada contra Londres o que pasou tamén co Colexiado, que se non é por iso estaríamos falando de non sei cantas vitorias consecutivas xa do Céltica. E esta fin de semana cunha morea de baixas, o cal lle engade aínda máis mérito o que está facendo o Céltica de Luis Carro, que como di Anxo reforzouse bastante ben. E o último, non paramos de falar deste rapaz, chámase Iraitz. Está aínda en idade juvenil e sempre marca a partir do minuto 85. Neste caso no Conco, no 0-2 do Sofán, non se ve, pero ten que ser un golazo. Recibe o balón xa no 94, debe ser, dende aí pégalla e mirade como tarda un chisquiño en entrar o balón, entón están aí como todos agardando. Iraitz aínda non celebra e cando xa entra ese balón, pois van todos a celebrar a vitoria do Sofán no Conco por 0-2 ante o Dumbría na preferente norte, que agora imos repasar porque como non entrou ningún xogador, pois apetéceme repasala un chisquiño aquí con Bosco. Levamos 1 hora e 35 minutos de streaming, xa non me queda batería na cámara, pero bueno, dame tempo a repasar un chisquiño da preferente norte antes de rematar. Iraitz, que son marca golazos. Como de Barrenos a dar outro día. Pois sí, a verdade que sí. A ver, a preferente norte, Céltica, sí. Negrera 35, volveu gañar, van 9 seguidas do equipo de Adri Vázquez. Ordes 31, Lalín 30, Santirso 28, Betanzos 24, Sofán 24, Miño e Vitoria 21, tamén o Burela, Puebla 17, Dumbría 17,
Dumbría 15, igual que o Paio Saco, Ribeira 14, Pole Dubra 12, Oval 10, Mariños 9 e Sigüeiro 7. E os resultados, pois mira, o Miño venceu 1-3 ante os Santiros o cualeido ex de Pedro Carpente, o Dubra gañou tamén pola mínima ante o Pol, o Paio Saco gañoulle 2-1 ante o Sigüeiro, marcou Dani Carnota, por certo, o Vitoria venceu 3-2 ante o Ribeira, o Ordes gañou pola mínima no feudo do Val, con gol de Enjamio, pode ser? Sí, coido que con gol de Enjamio nos últimos minutos. O Enjamio é outro que está cariñando entrar no 11 galego e acabará entrando seguro porque anda coa frechiña para arriba. Que máis temos por aí? Tes que falar un pouco máis tamén do Vila do Corpus Matamada finde. Non podo falar moito máis do Vila do Corpus Matamada finde, simplemente Iago Galloso estaba no campo e dixo: "Queres que che monte aí algo para tal?" E eu, monta, si tal. E ao final, pois o Vila do Corpus, que na primeira futgal foi quen de gañar por 2-0 e rematar coa imbatibilidade do Atlántida Matamá. Non chegamos tan abaixo, está complicado, xa repasamos moitas cousas. Oxalá poder chegar. Eu dixenlle a Galloso que podía montar unha sección de primeira futgal ou das categorías que vai haber así máis do noso fútbol, pero non sei se vai animar, tamén ten que xogar el, claro, entón, pois bueno. Pero bueno, ese vídeo funcionou moi ben, seguístesnos unha morea de xogadores e de xente de ali do Vila do Corpus, así que parabéns por esa vitoria que tombaron Matamá, que chegaba invicto na primeira futbol grupo 6, pois era de mérito. Por onde ia eu? Polo Lalín. Non, polo Dumbría 0 Sofán 2, que xa comentamos. O Lalín que suma e segue con Dani Méndez e gañou na Marosa 1-3 ante o Burela. Negreira intratable, xa o dixen antes, 9 vitorias consecutivas, gañou na Alta 1-2 ante o Puebla. E tamén o Betanzos, marcou Raúl Pita, por certo, que está cariñando entrar nun 11, que superou o Maniños por 0-2. Non teño xa batería na cámara, así que pasamos rapidísimamente para o adestrador da xornada. Neste caso, adestradores, como había 6 opcións esta fin de semana e non estaba Antón, que nunca lle gusta que haxa dous adestradores, a min sí, pois hai 2 adestradores, e curiosamente coincidiu que é o do Pontevedra. Claudio Giraldez e Rubén Domínguez, adestradores deste 11 galego número 133. Claudio recibiu o 59,37% dos votos, Rubén o 17,18% dos votos, Tizón o 9,37% dos votos, Dani Méndez o 7,81% dos votos, e Manel do Arnoia, que tamén le pon a xeira criminal, e non entra moitos xogadores de Arnoia, estamos sendo inxustos, 6,25% dos votos. Mi mai, hai unha che de destacados que apuntamos por aquí. Vai dar a Vila do Corpus seguir o ritmo do Matamá? A ver, que conteste aí o amigo David Lemos, Que conteste aí o amigo David Lemos. Daralle o Matamá? Daralle o Vila do Corpus para seguir o ritmo do Matamá? No Matamá xoga o irmán de Guille o do Alondras, Os amigos de Francisco. Sí, señor, os sobriñísimos de o profe Valtierra no Galicia en goles. A ver, o resto de destacados que cayeron entrar neste 11. Mingo do Arenteiro, que venceu diante do Talavera 3 meses despois, chegou a vitória do Arenteiro, a primeira da era Jorge Cuesta. Hugo González do Celta Fortuna, e do Pontevedra destacamos tamén a Alain, que serve para todo. Na segunda ref, Alex Millán da Sarriana. Na terceira, Parapare Maceira nun Compostela que venceu a Arousa. Landeira 2 goles co Boiro, que venceu 4-0 no derbi do Barbanza ante o Noia, xa o repasamos. Javi Varela do Racing Viralbés, J. Samarfut do Atlético Arteixo, Adai do Polvorín e Unai Peón do Montañeiros. No norte da preferente, Diego Enjamio, xa contei. No Ordes, Javichu Eiraez no Sofán, tamén o contei. Eloi do Lalín, tamén contei o de Raúl Pito do Betanzos. E Rubén Lozano, que está de Pichichi, do Miño, que leva 5 xornadas seguidas marcando. O de Rubén Lozano, e o Miño que venceu está en onda, camiño de playoff. Preferente Sur, moito adestrador que nos dixestes por redes sociais. Hugo González do Atios, Minso do Portonovo, Lázaro do Vilalonga, Ito do Valladares. E como xogadores, Oute do Pontevedra B, que está tamén en dinámica de primeiro equipo, marcou co filial o domingo e xogou en Balaídos o sábado ante o Celta Fortuna, tamén debutará na Copa do Rei. Que máis? Internacional en Italia, e delo ver en redes sociais próximamente. Rubén Figueiras, 2 goles e 1 asistencia, xa o difundiremos en redes sociais entre semana. E máis internacional, Ramiro Amarelle e Jaime Paz proclamáronse campións da Copa na China co ex equipo de Quique Setién, que agora mesmo non lembro o nome, Beijing, non sei que, coido que o nome. Que máis tiña? Non poderon celebrar Alberto Rubio, na Supercopa India. Tío.
Adrián Rubio non puido celebrar a vitoria co East Bengal na Supercopa India. Quedou apeado nos penaltis. Anxo, e como ves o man a man Ribadumia Supermarín? Vexo igualado. Habrá que velo, mata-mate moitos rapaces novos que teñen que comer moito campo aínda. Dixo David Lemos. Oiche, pero que o teu nome é 06, o sea que se tienes do 06 moi bello non eres, quero dicir. Ai, pois sí, haberá que estar atentos tamén á Primeira Futgal. Quero a ver se Galloso ou alguén fai unha sección semanal aquí no 11 galego da Primeira Futgal, polo menos por tela repasado así, sabes, por repasar a cada pouco, que creo que estaría ben e sería interesante porque creo que ademais a xente molalle moito velo. Así que así quedou o 11 galego da xornada, cos adestradores Giraldez e Rubén Domínguez, Edu Sousa, Maxi Lebrán, Rubén Gullón, Aitor Aspas, José Balsa, Ainhoa Marín, Fer Lezcano, Marc Marruecos, Williot Swedberg, Fito Periale e Héctor Araúxo. Nada máis, amigos. Grazas por estar aí. Refírome no tema de comportamentos e así. Bueno, aí xa non me meto, pero bueno, parecía un partido quente ese entre Vila do Corpus e Atlantia Matama. Nada máis, amigos, moitas grazas por estar aí un día máis. A vindeira semana non sei se haberá 11 ou non. Estad atentos ás redes sociais, xa veremos, pero grazas por estar aí. Un luz máis. Ti é o porteiro suplente, di Jatalim. Xa che buscou en Google, David Lemos, xa che buscou en Google. Vémonos no vindeiro vídeo directo de Fica coa bola. Se vedes isto en YouTube, hypeade o vídeo, home. Hypeade o vídeo, home, que non custa nada, home. Hypeade aí un pouco, home, deixade un like.